Bueno, é igual que non vexa ninguén agora ou que sí. Vou ver esta peza, estive na vendo, collen esta partitura, máis só de referencia, porque fixen algún cambio, máis no que me basei foi na versión que teñen os amigos de Lugo grabada, non? É moi curioso como se nota os compositores de música para banda, non? Este é o caso de Benjamín Fernández Pazos. É moi curioso o incipit, non? En unis, que seguramente se fixera unha agrupación máis grande farían por oitavas, non? Pom pom piram pim porom, e contestan o resto de instrumentos da madeira. Eso farían os metais seguramente, non? No caso de que estuvera instrumentado para banda, pero ser en gaitas sós, pois evidentemente fano nun unis en dos gaitas. Pom pom piram pim por. Como consigue o efecto de que contesten as madeiras que contestarían na banda? Pois a través de facer un movimento por terceiras despois. Tan tirem tam tim. Pero aquí fai unha variación os amigos de Lugo fan pam pararararam. Vale, moi interesante para que non sexa exactamente igual e darlle un pouco de carácter máis galego, ese cambio de subdivisión a tresillos, ¿no? Pasamos de pom pom piram pim pora pom porirarorarirorom, o mismo en pam pararararam pararararam pararararam. Aquí fai está escrito tam param pam porararim parararirante, pero como os decía a versión dos amigos de Lugo, que foi a que na que me basei de base, fai que collín esa sobre todo porque me recorda moito aos elementos que utilizan neste tipo de marchas que se empregan moito nas bandas, así, que utilizan elementos da alborada, ¿no? Que está claro. Vale, logo empeza con un tema, moi movimentos portugueses. Torarum darum tantin tantirerirarum, torarum tantin tantirerirarum, repito mismo, tirarirarirerurerirarirerire. Ese cambio dominante é moi importante aí. Tarorarorarirerirarorarirarerim. Toraro e volve co tema, ¿sí? Vale, despois é moi importante cando volve a unis, aquí, pom pom, pimperum, pembireiro, é moi de instrumentos de metal e instrumentos medios da banda, nos bombardinos, saxofos tenores, etc. ¿no? Entón, por eso, aquí en que está escrito para as gaitas, porom, pimperurerirero, eu toquei pom pom, pam parom, parararo, articulando aí neses puntos, porque distinguese moito mellor o que eu creo que o autor buscaba, non? Toriro, moito máis cantábil, non? Tirariro, tariro, ese é un movimento cuarto. Tariro, riraro, niraro. Aquí está un R, non fai un mi. Miraro, taroriro, moi interesante como introduce o acorde dominante ao facelo nunha síncopa, para que destaca. Taroriro, teriro, volver a facer o tema. Torirarón, bueno, sigue, volvo ao inicio. Pompor, irantintom, pero o que utiliza? Para ir ao trío, utiliza a modulación hacia fa. Tariro, tirarora. E fai o trío xa en fa maior, ¿no? Tararon, tam, pararon, to, tirarorarorarora. Moi curioso que fai que este intervalo de sexta, non fai a terceira, non? Tararon, tam, ves, todo fai sobre las 5, tararon, tom, tiraron, taron, tarararira. Moi interesante o cambio a subdivisión ternaria, ¿no? Recordando un pouco a muñeira. Pom pom pam pom param param pam pom pararam pam pom para tom taron tiraron tarararo toraro tirarora. Vale, depois volve a facer tararon do trino, pero moito máis forte, se se quere, para concluir. Tararon to tiraton tararon taraton tam taraton tam pararon. E aquí fan os amigos os amigos de Lugo facían un trino que eu fixen, eles fan solo nesta voz, pero ou polo menos de entrada son nesta voz e logo continúan aquí, pero eu fixen o completo nesta parte. Tararum tararum tom tiraton taron larorarira. Eles fan do la, pero aquí está escrito si la, e gustoume máis ese movimento de do fa si la, para que vai o 4 o 3, no? E o 5 1. E despois fixen tira, e metín o la, que é a terceiro acorde, e entrei con un fa para concluir, no? Bueno, hei de ver de editala e poñela esta noite, pero creo que este vídeo pode ser un pouco
bueno, un pouco representativo de como eu faigo o traballo para abordar algunhas músicas e iso, non? Nada, bo día a todos.